Plantexei que non compartíamos ese criterio. O criterio de zonas básicas de saúde de áreas sanitarias se utilizou en Cataluña, en Valencia, en Castela e León. Estamos a favor de que se hubiera utilizado. E sorprendentemente non se utilizou en Galicia. Por lo tanto, hai unha asimetría, na nosa opinión, imposible de justificar. Nós seguimos pensando que os países da Unión Europea que teñan situacións epidemiolóxicas similares, o lóxico é que a medio plazo se abran as fronteiras entre esos países. E máis, se queremos recuperar o turismo en España, o lóxico é que as rexións da Unión Europea en situacións epidemiolóxicas similares poidan viaxar e conectarse entre sí. Canto máis que unha comunidade autónoma como Galicia, que ten unha situación epidemiolóxica igual en todas as provincias, podamos acudir dende Ferrol a Pontevedra ou dende Vigo a Santiago ou dende a Coruña a Lugo. Non ten ningún sentido. Hai desplazamentos superiores nunha provincia para pasar de un pobo a outro pobo de distancia que hai entre cidades galegas. Por conseguinte, insisto, claro, o plantexamos claramente. Como se sabe, o Boletín Oficial do Estado xa está publicado. Vamos a ver se nas próximas semanas isto se acepta. Tamén nos sorprendeu que no caso de Euskadi, o que felicitamos, se poda ter movimentos nos municipios limítrofes entre as provincias vascas e, sin embargo, en Galicia, que afecta ao 10% da población, digo municipios conlindantes entre provincias, isto non se deixará facer. Tamén é certo, e hai que dicilo, que polo que sei a mobilidade no País Vasco solamente se pode facer entre municipios, non entre territorios provinciais no seu conxunto, pola propia situación. Quero recordar que é así. En todo caso, a cousa está presentada, o razonamento está feito e veremos se non temos que esperar 15 días e dentro dunha semana podemos avanzar nese sentido. De poder, digo, de ter mobilidade en toda a comunidade autónoma. Justo sobre esa cuestión, a Radio Televisión de Galicia preguntaba se o presidente do goberno lle descartou permitir o tráfico entre provincias e aumentar os pagos con Portugal antes do seguinte cambio de fase. E por outra banda, tamén en relación co publicado no BOE, capacitando a vostede para convocar eleccións, pregunta se interpreta que esa potestade para fixar a data inclúe tamén as plenas competencias da Xunta na regulación dos medios materiais humanos do proceso e nas condicións e do aforo dos mítines en caso de que os houbese. Sobre os temas de Portugal e os temas de comercio non tiven resposta. Así como tiven resposta no tema da pesca, no tema da caza, tamén nos temas de educación, nos temas do rural, aí a verdade é que non obtiven resposta, como tampouco obtiven resposta no ámbito das provincias e a mobilidade no conxunto de Galicia. Vamos a ver, en todo caso, a maioría das cuestións que se plantexan pois non teñen resposta de forma inmediata, pero agora que se abre un principio coa gobernanza que está inspirado claramente o último decreto de estado de alarma, que muda sobre decretos anteriores en relación a este asunto, veremos a ver, como dixen antes, se a gobernanza non solamente é un principio teórico, senón que é unha forma de seguir traballando no futuro. E en relación co período electoral, o que queda claro despois de haber publicado o decreto de estado de alarma convalidado polo Congreso dos Deputados, queda claro que todos os parlamentos autonómicos e en consecuencia os presidentes autonómicos podemos manter a nosa competencia de convocatoria electoral, e ademais se engade nun parágrafo que o goberno central se obliga a facilitar todas aquelas cuestións que afecten a empresa estatal Correos, así como a todos os fedatarios públicos para delegar o voto en aquelas persoas que non podan, por cuestións de mobilidade, poder acudir ao colexio electoral. É certo que en relación co número de persoas que poden acudir a eventos, que en este caso serían mítines, están regulados nun acordo do Consello de Ministros non publicado no Boletín Oficial do Estado. Por tanto, é un acordo do Consello de Ministros, entendo eu, suxeito a modificacións, e veremos no caso de que fose necesario se ese acordo se pode ir variando en función da situación sanitaria de cada provincia, no senso de comunidades autónomas uniprovinciales ou no ámbito territorial no caso de comunidades autónomas pluriprovinciales, que é o caso de Galicia.
Alerta Digital quiere saber si ha hablado usted con Gonzalo Caballero acerca del criterio de reparto de los 16.000 millones a las comunidades autónomas y de cómo afecta a Galicia, o si lo ve más preocupado por el inicio de la campaña electoral. Tiven comparecencia no Parlamento este mércores, quero recordar, ou xoves, non creo que foi o xoves. Bueno, falei que nós estábamos en desacordo con ese fondo, non tiven resposta por parte dos grupos da Cámara. En todo caso, agora pasamos a dúas fases. Este fondo se vai a aprobar por Real Decreto Lei e vai a ser consensuado, ou polo menos eso dixo o presidente, cos grupos parlamentarios no Congreso. Pero previamente volveremos a ter unha xuntanza os responsables das consellerías de Facenda coa ministra de Facenda antes de aprobarse ese Real Decreto Lei. Vamos a ver, por lo tanto, si podemos aproximar criterios. Hai presidentes socialistas que amosaron a súa discrepancia en relación cos criterios de reparto. Quero recordar o presidente de Extremadura, o presidente de Aragón, foron moi explícitos. Quero recordar tamén o presidente do Principado de Asturias, tamén o presidente de Cantabria foi moi explícito en relación a este asunto, e tamén, por suposto, outros presidentes, como o presidente de Andalucía, o presidente de Murcia, entendín tamén o presidente de Valencia. En fin, eu creo que a maioría dos presidentes, dende logo, non podemos compartir esos criterios. Por qué? Pois porque non valoran e non se mide de forma axeitada o gasto sanitario realmente producido polo COVID-19, e porque ademais non se discrimina entre as comunidades que tiñamos unhos recursos hospitalarios e de atención primaria mellor dimensionados que outras comunidades que tiñan unhos recursos sanitarios peor dimensionados. É dicir, as comunidades que máis invertimos en sanidade nos últimos anos non podemos vernos prexudicadas por estos criterios que só miden o colapso en UCIs e o colapso hospitalario. ABC refírese a que na reunión co Ministerio para decidir que lugares pasaban a fase 1 houve tensións entre goberno e comunidades. Quer saber se houve algunha dúbida ou reticencia por parte do Ministerio a que pasase algunha provincia ou área sanitaria galega, e por outra parte pregunta cando estarán listos para comezar a traballar os rastreadores para localizar os contactos das persoas que son sospeitosas de ter coronavirus. Nós tuvemos algunha discrepancia, digamos que cordial, pero profunda, no senso da mobilidade territorial ou provincial. Eso sí que o tivemos ata o último instante. Nos seguimos pensando que non ten ningún sentido que un señor de Santiago non poda acudir a Pontevedra, a 60 kilómetros, e, sin embargo, un señor de Santiago poda acudir a Ortigueira, teña que recorrer bastante máis kilómetros e pasar por bastantes máis povos dos que se pasa para chegar a Pontevedra, por poñer un exemplo. E, por lo tanto, eso non o compartimos. Eu comprendo que por parte do goberno ao mellor é máis fácil controlar o tráfico provincial, pero a provincia e a sanidade non son cuestións homoxéneas. Nada ten que ver un límite administrativo con unha cuestión sanitaria. Moito máis, incluso en Galicia, que, como saben a maioría dos galegos, boa parte da provincia de Pontevedra, a súa área sanitaria era de Santiago. Por tanto, un señor de Lalín, un señor de Silleda, un señor de Ozón, un señor de Rodeiro, non lle podemos decir que non pode vir ao seu hospital en Santiago porque traspasa o límite da provincia e que deben de acudir a un hospital máis lonxano como é o Hospital de Montecelo ou o Hospital Público Álvaro Cunqueiro. Eso non ten sentido, por tanto, plantexamos eso claramente, e foi, digamos, que a discrepancia máis profunda que tivemos con o Ministerio de Facenda. En relación co outro, nós estamos neste momento traballando no ámbito tecnolóxico. Seguimos traballando ao respecto e pedimos ao Goberno Central unha aplicación tecnolóxica común para todo España, e sería óptimo que tuviéramos unha aplicación tecnolóxica común para toda a Unión Europea. E con isto facilitaríamos as labores de rastreo e as labores de seguimento de posibles positivos. Esperemos que esta semana que volva a haber outra reunión entre os responsables de tecnoloxía do Goberno Central e das comunidades autónomas podamos ter algunha luz. De momento, insisto, aínda non temos nada que contar porque non hai nada preciso acordado. 4 Televisión, con cautelas e a la espera del criterio estatal, pregunta si considera que Galicia está preparada para pasar a fase 2 y, por otra parte, quiere saber cuándo conoceremos cómo funciona el nuevo sistema de procesamiento agrupado de muestras PCR.
Vamos a ver, nosotros, por eso hoy he pedido, aunque puede parecer una anticipación innecesaria, he pedido que se nos diga cuáles son los criterios que vamos a manejar, que va a manejar el Ministerio para pasar a fase 2. ¿Por qué? Pues porque es muy importante que desde el primer momento de la fase 1 tengamos algún criterio, aproximado al menos, o con horquillas, para saber exactamente qué requisitos se le va a exigir a una comunidad autónoma para pasar a la fase 2. Vuelvo a reiterar, no es un tema menor, es que es un tema de un enorme impacto económico y social. Y no podemos improvisar esas decisiones a unas horas antes de que el gobierno dé a conocer su decisión final. Si realmente hay una comisión de expertos y hay una comisión que parametriza y objetiva cuáles son los criterios, esos criterios con mayor antelación son criterios que la gente puede entender, que los servicios sanitarios pueden gestionar y por tanto podemos tener éxito en la superación de los criterios. Nosotros no sabemos si podemos pasar a la fase 2 porque no sabemos qué se nos va a exigir para pasar a la fase 2. Lo que sí digo es que nunca ha habido en la sanidad gallega tantas camas libres en los hospitales, tanto de UCI como de hospitalización. Es decir, en este momento el número de camas de UCI vacías es el 63% y el número de camas en plantas de hospitalización vacías es el 49%. Por eso estamos reactivando la atención primaria y la atención especializada. Nunca hemos tenido tanta disponibilidad y tanta potencia instalada para tratar una patología como la que tenemos en este momento. Lo lógico, por consiguiente, sería ir avanzando, eso sí, con prudencia y con la vacuna de la responsabilidad de cada ciudadano hacia esa fase 2, pero desconozco, vuelvo a reiterar, cuáles son los criterios y de aquí a una semana, pues deberíamos ya de tener los primeros avances si una comunidad va a pasar o no va a pasar a la fase 2, porque hay que avisar a los sectores productivos. Y los sectores productivos, si se les avisa con 10 días, pueden ir haciendo sus ajustes, sus cambios, sus nuevos modelos de circulación y de atención al público. Si no, tienen que hacer gastos y no saben cuáles, tienen que hacer gastos y no saben si ni siquiera van a ser útiles, porque no saben si van a poder abrir. En fin, anticipación y certeza. Esto es lo que pedimos. En relación con nuestro sistema de pooling para hacer muestreos en unidades de población semejantes, yo espero que, si no es mañana, será pasado, los responsables del complejo hospitalario público de Vigo lo hagan público a los ciudadanos de cómo estamos ya planteando una técnica de pooling que realmente, si funciona, y yo estoy convencido que lo hará, será un antes y un después para dar seguridad en las fábricas, en los centros sanitarios y también en otros centros donde trabaja mucha gente y es necesario pues hacer testeos con mayor frecuencia. Hay varias sobreelecciones. Cuatro recuerda que en su última intervención decía que buscaban la quincena más segura para celebrar elecciones. Pregunta si va a ser en el mes de julio. Y Europa Press, en esa línea, también decía si ya ha despejado la duda de cuál será la quincena más segura para votar. Pues vayamos teniendo datos sobre el estudio epidemiológico. Hemos pedido algunos informes a algunos especialistas para que nos concreten cuáles son, en base a los criterios que ya manejamos ahora y los datos que tenemos ahora, cuáles en los momentos o las quincenas que se considera que hay menos riesgo de rebrote, y en cuanto lo tengamos lo haremos público. Ese es nuestro objetivo y nuestro compromiso. Yo espero que en los próximos días tengamos ya el test epidemiológico que hemos hecho, con una oleada de 50.000, más criterios de expertos y que nos digan si es más razonable un mes que otro. En todo caso, estamos hablando de cuestiones que desde el punto de vista, digamos, temporal no son tan distantes. No estamos hablando de mucha diferencia entre meses, estamos hablando de antes o después del mes de agosto. Comprenderán que si es antes o después del mes de agosto no tiene una gran relevancia desde el punto de vista político, pero sí puede tener una cierta relevancia desde el punto de vista sanitario. Y a mí lo que me preocupa es esa relevancia, la relevancia desde el punto de vista sanitario. Tamén sobre esta cuestión preguntan se ten previsto reunir esta tarde os partidos galegos e concretamente el diario.es
cuestiona sobre cando ten pensado facerlle unha proposta sobre a data das eleccións ao resto dos partidos. Intentei respostar a isto coa resposta anterior. En canto teñamos os informes e teñamos o test epidemiolóxico valorado e testado, poderei a disposición dos partidos políticos esa información desde o punto de vista sanitario. Sobre as reunións cos grupos parlamentarios, o que quedamos, de acordo co propio consenso que se chegou entre os grupos parlamentarios na Cámara, é que o presidente da Xunta comparezca 2 veces ao mes no Parlamento e, en consecuencia, as reunións que tiñamos despois das conferencias de presidentes queden sin efecto. Pois non tería moito sentido comparecer todos os domingos e, adicionalmente, comparecer semana sí e semana non, porque serían nun mes 6 comparecencias, 4 en pechado e 2 en aberto. Por tanto, a min o que se me trasladou por parte do Grupo Parlamentario Popular é que, unha vez que se chegou a un consenso para activar a Diputación Permanente, ese é o consenso que rixe sobre outro tipo de comentarios a porta pechada. En todo caso, se hai algún grupo parlamentario que queira coñecer algún detalle de algunhas cousas que comentamos na conferencia de presidentes, eu estou a disposición para manter vía telefónica calquer contacto se que son capaz de respostar algunha dúbida que lle poderan ter os grupos no caso de unha vez finalizada a conferencia de presidentes que acabamos de rematar. Europa Press, aínda que o descarte para este luns, ten a Xunta algún horizonte para reabrir residencias e centros de día? Precisamente levamos 2 reunións do Comité Clínico onde lle pedimos aos xeriatras e, por suposto, tamén ao resto das especialidades, pero de unha forma moi específica aos xeriatras e aos médicos de atención primaria, un protocolo para reabrir as residencias e os centros de día. Mañá hai reunión outra vez do Comité Clínico. Eu espero que se aborde nesa reunión e que podamos ter un protocolo para reabrir os centros de día e os centros de discapacidade a partir de esta semana, que teñamos o protocolo aprobado, e a partir de aí, en base ao que nos diga o protocolo, tenemos que ir axustando determinadas actuacións nos locais e posteriormente a proceder á apertura gradual de esos centros en Galicia. Pero, insisto, está na orden do día do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde dende fai 2 semanas e mañá será a 3ª semana onde se vai estudiar. Galicia Confidencial di que se referiu que hai un 50% de camas ocupadas e o 2% con pacientes COVID e que non hai moita presión asistencial. Quere saber a que cree que é debido isto? E, por outra banda, di que hoxe sai a entrevista de Jordi Évole ao ex-narco Marcial Dorado, que di que dormiu na súa casa e que fixo almorzos. Interpreta que dirá que este tema non lle interesa, pero pregunta se mantén que non tivo unha amistade estreita con este señor. Supoño que toda a xente que sigue a actualidade política galega sabe que dende o ano 2013 levo contestando a preguntas sobre este aspecto. Por lo tanto, comprenderá que se levo 6-7 anos contestando a este tipo de preguntas, non me sorprende que volva a haber outra pregunta no día de hoxe. O que queira ter a súa propia opinión, pois que simplemente revise todas as respostas que din durante todos estes anos. E en relación con o número de camas que temos ocupados e o aforo que temos ocupado en consecuencia tamén libre, pois certamente, como consecuencia do COVID, hai moita xente que disminuiu a súa asistencia hospitalaria. Nós tamén reprogramamos a cirurxía programada, a cirurxía non urxente, e iso, o conxunto dos 2 factores, pois o que están dando é que hai unha moito menor presión asistencial nos hospitais e que temos a maioría a 49% das camas baleiras. O 2% están utilizadas por COVID e o 49% con outros diagnósticos. E o 49% restante, insisto, están baleiras. Esta é a situación na que están os hospitais neste momento. Que o que fixemos? Aprobar un protocolo tamén na Comisión Clínica para reactivar, en primeiro lugar, a cirurxía maior sin ingreso e tamén as patoloxías de prioridade 1, que si requieren ingreso. Pouco a pouco, nas seguintes semanas, iremos reactivando a actividade hospitalaria, igual que a actividade de atención primaria, que empezamos xa mañá mesmo, mañá luns, a ter máis actividade programada nos centros de atención primaria.
que quería decir, trasladar é que estamos, desde o punto de vista de potencia sanitaria instalada, sin dúbida, nos mellores momentos de poder atender esa pandemia e se hai rebrotes, pois esos rebrotes, que espero que sexan menos intensos, dende logo, que este ataque frontal que sufrimos no mes de marzo e nas primeiras semanas do mes de abril. Moi ben, pois muchísimas gracias a todos e, como sempre, seguimos informando.